A nova proposta do BNG de Sanxenxo consiste na creación dun parque de aventuras. A zona de ocio estaría situada nun monte propiedade do concello e faríase con materiais naturais. O campamento estaría destinado a todas as idades. Trátase dun campamento de aventuras destinado a colexios, AMPAs, asociacións, familias, grupos e, sobre todo, a conciliación familiar e laboral. Trátase de diversión, de educación e de vivir novas experiencias a través da convivencia e a inclusión en plena natureza. Todo feito con materiais naturais, con unha construción sostible e de materiais reciclables e amables coa contorna e poñendo en valor a nosa paisaxe. O obxectivo é fomentar a socialización e a inclusión dos nenos. Queremos que os nosos nenos e nenas aprendan gozando e convirtan a estancia nunha divertida aventura e que sexa unha experiencia inolvidable. Creemos moi beneficioso promover unha conciliación fora das aulas e do ámbito educativo onde xa pasan todo o curso. Ali van ter a oportunidade de convivir con outros nenos e con outras nenas onde a aprendizaxe emocional e educacional desta experiencia repercutirá de forma moi positiva no seu crecemento e desenrolo personal. A candidata do BNG asegura que ao ser unha instalación social podería ser cofinanciada con outras administracións. Como se trata dunha instalación social totalmente realizable, pois pode ser cofinanciada con outras administracións, pois podemos perfectamente acollernos a un financiamento europeo, xa que hai axudas de recuperación das contornas naturais e trátase dun proxecto, como decíamos, de instalacións sostibles e medioambientais. Precisamente, ademais, ao buscar financiación europea non temos que depender nin estar suxeitos á arbitrariedade política que estamos vendo na Xunta de Galicia. Segundo o BNG, as vantaxes deste espazo serían a inclusión social, a posibilidade de que aqueles nenos que non poidan ir de vacacións teñan un espazo para gozar e a localización. Ao estar situado na vila, os pais poden deixar os nenos durante o día e recollelos á noite.